Alejandro Viñas adapta e personaliza os famosos clics de Playmobil. É simplemente dunha caseta de obra que había nun set de obra de Playmobil. O que fixemos foi adaptalo, pintalo deste color e poñerlle unhas pegatinas e caracterizar o boneco. E intentamos pois que seña o máis realista posible. Un pasatempo con raizame na nenez que mudou nun xesto solidario como membro da Asociación Española de Coleccionistas de Playmobil. Por as cousas que eu quixen entrar na asociación foi por a labor que vin eu que facía nos hospitais. Entón foi o que máis me chamou a atención. Aí foi cando xa me fixen socio e inmediatamente intentei entablar conversación co Hospital de Lugo. Na súa casa garda unhas 15.000 pezas, máis de 5.000 son bonecos cos que, antes da pandemia, facían montaxes cos nenos ingresados na planta de pediatría do ULA. Ali nos proporcionaron chamamos unha urna, non? De 2 metros por 1, e ali o que facemos é escenificar, pois, poñemos escenas e dioramas para os máis pequenos. Agora só pode amosarmos fotos. Ahora mesmo co COVID pois é imposible que se acheguen a nós, pero antes pois nos axudaban a montar, eran eles os que casi facían os dioramas. Con Harry Potter, os Mandalorian, o autobús do Club Deportivo Lugo ou co coche co que os irmáns Vallejo gañaron o Campeonato de España. O que se fai é cada 2-3 meses poñer unha temática diferente. Intentamos pois que coincidan con feitos da nosa cidade, que por exemplo no Ar de Lucus pois algo de romanos, cando ven o San Froilán poñemos algo de festas, en Navidades pois se fai un Belén ou se fai unha cabalgata. Este escarabello azul e esta furgoneta de camping son as súas últimas adquisicións.